A Asociación de Comerciantes Zona Berta de Vilagarcía realizou unha nova campaña do Día da Nai. A promoción consistía nun sorteo de 600 euros en vales compra para gastar nos establecementos asociados. Dende a asociación destacan a gran participación dos clientes. Bueno, foi unha participación importante, sempre é importante, un poquinho máis destacada co día do Pai, porque, bueno, non sei por que é algo que, non sei, se recolle máis agasallos para a nai, ou é unha campaña que funciona un pouquiño sempre mellor, que non é como fai uns anos, porque evidentemente as circunstancias son as que son, estamos un pouco limitados a hora de, bueno, pues, das ventas e tal, pero, bueno, en principio, moi contentos desta campaña. A agraciada é Rebeca da Silva, que obtivo as papeletas mercando un agasallo para a súa nai na tenda María Costureiro. Nada, vin con miña nai gustoulle un camisón, chamei a miña irmá para que chamara a María para que apartara, para que miña nai non supera o que lle íbamos regalar o día da nai. A gañadora xa ten pensado en que gastar parte do premio. En caprichos que noutro momento comprábamos, pois ahora chegou o momento de compralos. Podes avanzar algún? Unhas gafas de sol, un bikini, cousas así que van quedando para outros momentos. Esta non é a primeira vez que a familia de Rebeca consegue o premio de Zona Berta. Hai preto de 14 anos tamén a súa nai resultou premiada. A pesar de obter o premio cun regalo para a súa nai, Rebeca dubida se recompensala. Xa miraremos. Dende María Costureiro tamén recibiron o premio con moita ledicia, xa que o establecemento abriu as súas portas recentemente. É que non mo creo. Ainda non creo que estou aberta, que levo 7 días aberta xa dar este premio, para min é emocionante, encantada, e que non sei dicirche o que sinto, porque estou moi contenta, moi contenta. Dende a tenda tamén destacan a importancia para os pequenos comercios destas campañas. A ver, é unha axuda que a xente está máis motivada a hora de comprar, porque, a ver, ven a comprar, xa che a mesma che pide os tickets para entregar nos buzóns, está máis contenta, é un aliciente, están con moita ilusión. Zona Aberta continuará realizando máis campañas para premiar os seus clientes. Mentres, a ilusión do sector están postas na terceira edición dos bonos Son da Casa que promociona o Concello de Vilagarcía. Estarán á venda a partir do vindeiro 14 de maio.